Bos días. Vamos dar comenzo ao pleno deste mes. O punto primeiro é a aprobación, se procede, das actas número 12 da sesión ordinaria celebrada o 31 de outubro de 2025 e da número 13 da sesión extraordinaria urxente celebrada o 14 de novembro. Algúnha alegación ás mesmas? Pois non hai alegacións, votamos. Perdón. Votamos as actas. Votamos as actas. Que me falta? Vale. Ben, votos emitidos 19 a favor, queda aprobado por unanimidade. Vamos co punto 2, decretos da Alcaldía de Acción de Contas. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O señor alcalde dá conta da relación de decretos que dictou desde o número 856 do 24 de outubro hasta o día 24 de novembro. Quedan enterados e teñen copia. O punto 3 é a dación de conta do informe de morosidade do período medio de pagamento do Concello de la Liña Apoderado Cultural de la Lin. Ten a palabra o señor secretario. O señor tesorero dá conta do período medio global deste terceiro trimestre do ano 2025, que inclui o Padroado Cultural de la Lin e o propio Concello, que é de 21,93 días. E desglosados, o do Concello de la Lin é de 21,99 días e o do Padroado Cultural de 9,84 días. Quedan enterados. Moitas gracias. Vamos co punto 4. Polo que me comentastes, o punto 4, 5, 6, 7, 8, debatímolos en conxunto e votámolos por separado. Era así? Vale. Entón, para o debate do mesmo, ten a palabra Abelino Souto. Bos días. Hoxe teremos a pleno un conxunto importante de expedientes que si, eu xa me anticipo que van a decir vostedes, pois que seguramente teñan cuestións mellorables dende o punto de vista procedimental, pero que tamén amosan algo que para nós é fundamental, que este Concello que está vivo, que está activo e que non se deixa nunca de traballar. E vou ir cos datos destes expedientes porque detrás dos números sempre hai realidades, hai traballo e hai veciños e veciñas que se beneficiaron dunhas actuacións ou de outras. En primeiro lugar, o expediente que temos son as facturas do SAF, 142.006,77 euros, que é o servizo de axuda ao fogar, que, como saben, é imprescindible e que, se non hai novidade, co comezo do ano xa comenzaremos co novo servicio que se adxudicou recentemente, co cal xa deixarán de vir estas facturas a pleno e xa queda o servicio organizado e, digamos que con todos os requisitos. En segundo lugar, hai un expediente de 147.605,85 euros de gastos realizados polo Concello para o que non existía crédito suficiente no momento da súa tramitación ou na realización do gasto. Xa ven que estou sendo sincero, porque todos sabemos como funcionan os concellos e moitas veces hai necesidades que non poden esperar, hai mantementos que hai que facer, hai actividades que hai que facer porque ao final sosteñen a vida social, cultural e deportiva do municipio e nós temos claro, e todos os concellos que están, e todos os equipos de goberno que gobernan, teñen este tipo de facturas porque temos claro que non imos deixar de prestar un servicio, de apoiar unha actividade, porque no momento dado unha aplicación orzamentaria se quedou escasa. Sin duda que non vamos deixar de actuar e de realizar actividades por ese motivo. E por iso, nese momento se asumiu o gasto, executámolo e agora, dentro do mesmo exercicio, regularizámolo como corresponde. O terceiro bloque é o máis voluminoso, que é o máis importante dos que veñen aquí, son 276.003,42 euros de obras executadas por emerxencia polos danos da borrasca Martiño. Como saben, a borrasca Martiño provocou importantes daños, levantando teitos nalgúns centros sociais, provocou daños e, desde o Goberno, evidentemente, habilitamos no seu momento un expediente de emerxencia que consta con todos os requisitos para
actuar, traballar, garantir a seguridade e, sobre todo, repoñer canto antes os danos provocados para que toda a veciñanza do noso concello poidera seguir disfrutando deses centros sociais. En resumo, o que fixemos foi actuar rápido, con eficacia e con responsabilidade. E, por último, temos 7.581,69 euros para suplementar a partida necesaria para pagar unha pequena certificación do edificio polivalente de Garragoso, que, como saben, é un edificio que quedou moi ben e é outra mostra máis do traballo que se está a facer e de seguir dotando, na medida do posible, as parroquias de servicios. Tamén quero recalcar que todos eles, inda que son de diversas actuacións ou diversos conceptos, pois creo que teñen un denominador común, que corresponden a obras feitas, servicios prestados, a actividades desenvolvidas. En definitiva, nada de teoría, realidade pura e dura. E creo que iso é o que quero remarcar hoxe. E por ir concluindo, eu creo que isto referencia con todo o que facemos, inda que isto é unha parte moi pequeniña, ainda por se o computamos na execución orzamentaria global do Concello de Lalín, o que demostra que somos un concello referente en todo o que facemos, en todas as actividades, e que actuamos sempre rápido. E finalizo dicíndolles, porque eu xa sei perfectamente o que van a decir vostedes e comprendo, porque nós formos a oposición faríamos o mesmo, que posiblemente sí teñamos mellora estes expedientes, mellora na parte de tramitación. Pero tamén é certo, non é menos certo, que isto é unha ferramenta legal que utilizan absolutamente todos os concellos, que o fan absolutamente todos os gobernos que traballan, que executan e que dan respostas rápidas aos veciños e que non se atascan a veces en temas burocráticos ou deixan de facer cousas á veciñanza, como decía, porque unha partida moi concreta nun momento se esgotou. Moitas gracias e nada máis. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco Vilariño. Paco, ten a palabra. Si, o tempo, por favor. Ben, bo día. Despois da intervención de Avelino, casi era excusado intervir, non? Porque eu creo que das intervencións máis graves que aquí se teñen dado respecto a asumir a falta de cumprimento da legalidade e do control de gasto público. Este debate, eu creo que sería moito máis propio o 28 de novembro de 2025 no Concello de Lalín, creo que sería máis propio do 28 de novembro de 2025 nun Concello dunha república bananera. Creo que, desde logo, describe, desgraciadamente para a veciñanza, como vostedes gobernan. E gobernan saltándose a legalidade a torera. Gobernan cunha indisciplina económica sangrante. Fan o que queren, que iso é o que vostede admitiu na súa intervención, con frases textuais que non van deixar de actuar, non van deixar de gastar así, e iso, obviamente, que quere dicir? Que non van deixar de facer cos cartos públicos o que queren vostedes, saltándose todos os mecanismos de control, de igualdade, de transparencia. Vostedes son un exemplo de nefasta xestión. Sí, é que, mire, eu aquí lle vou de dar varios datos, porque, efectivamente, pode haber unha emerxencia ou algo puntual, que é para o que son este tipo de gastos, e non tería debate, pero, desde logo, o que traen hoxe aquí, imagínense, mire, traen publicidade, máis de 13.000 euros. Algo que, obviamente, será anual e que terán que refletir os orzamentos, como o evento do orgullo, máis de 8.400 euros. Sin que conste, obviamente, en ningunha partida este gasto. Obviamente, a partida fixa da que vostede sempre nos trae, Feiradeza, pois ni máis ni menos que transporte de animais, máis de 4.200 euros, catering de Feiradeza, publicidade de Feiradeza. Podemos falar aí de máis de 7.000 euros, ni máis ni menos. O concelleiro que está aquí querendo dar leccións se salta a torera todos os trámites de control. Despois, outro apartado fixo, non? Orquestas.
Pois vemos que este Concello, sin ningún tipo de control, se gasta na Panorama 21.000 euros, na París de Noia 19.000, sin ningún tipo de control ni contratación ao respecto. Xantar oficial do cocido, 3.065 euros que traen hoxe aquí, porque, obviamente, mire, nos miramos a factura, e que é unha factura, bueno, é unha factura, é un pago que lle fixeron, sobre unha factura que non aparece nin o prezo que se lle pagou a cada comida, nin desde logo o número de xente que participou nese xantar que nos costou os veciños e veciñas de Lalín ni máis ni menos que 3.065 euros. Mire o descontrol e o desfase que nesta casa existe. 3.065 euros que non sabemos canto custou o prato nin canta xente vostedes convidaron a dita papatoria. Algo que, obviamente, por exemplo, teríamos que ter perfectamente planificado, como o transporte, non digo eu, de campamentos, 17.000 euros, 17.450. Quero dicir que amosan clarísimamente que non teñen ningún tipo de control nin respeto polas normas. Sen contrato, sen crédito, a dedo. Vostede diz, se benefician os veciños de Lalín deste gasto. Non, se benefician os seus amigos e amigas deste gasto. Porque, obviamente, isto que implica non fiscalizar o gasto, por un lado, non ter igualdade de oportunidades entre a xente que obviamente pode ofertar ese traballo no noso Concello. Sí. A falta de control de prezo. Vostedes contratan o prezo que desde logo está totalmente injustificado, saltándose obviamente, xa non digamos licitacións que non fan unha, senón desde logo non impedir distintos orzamentos para poder justificar e desde logo conseguir un mellor precio. Mire, o informe de intervención é demoledor para vostedes. Fala de fraccionamento de contratos. Fraccionamento, algo completamente ilegal e que se ven repetindo en distintas ocasións. De falta de crédito, textualmente. Onde vostedes, desde logo, se saltan a torera. Estamos falando de máis de 300.000 euros que vostedes traen hoxe aquí, que son dun gasto totalmente a dedo, sin ningún tipo de control, dicindo e amosando claramente a súa prepotencia con esta maioría absoluta e onde, insisto, fan de algo excepcional unha norma. E iso non é ningún exemplo, desde logo, ainda para sacar peito. Desde logo, tería, e sobre todo cas actuacións que a historia Quere máis tempo. Alba, tes a tempo. Sí. Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos ver un pouco que é o que ven hoxe aquí a pleno, non? Falaba Abelino de cuestións mellorables, dende o punto de vista dos procedementos. Home, a ver, se falamos, por exemplo, das facturas que presentan, eu creo que non se trata de cuestións mellorables, senón que se trata do procedimento legal para realizar o gasto. E ben aquí, como sabe vostede perfectamente que o fixeron mal, de feito, así o dixo, pois dinos que o fai mal porque os demás tamén o fan mal. Vostedes, os vos xestores. Bueno, fala de cuestións coas que non se pode contar. Bueno, veremos agora cales son esas cuestións, non? Por unha banda, o expediente de modificación de crédito para as obras de emerxencia pola borrasca Martiño. Bueno, poderíamos estar de acordo, foi algo que non se pode prever, evidentemente. Estaría ben tamén que deran unha volta por todos os locais sociais, porque hai, por exemplo, de Camposancos, que a mí me queda a man, leva chovendo dende que se fixo a obra de reforma e agora chove dentro igual que fora. Entón, estaría ben meterlos todos aí. En todo caso, bueno, destes tres expedientes eu creo que é o único que podería non ser previsto. Trae unha relación de facturas que non poden esperar o exercicio seguinte e aquí, bueno, topamos un pouco de todo, non? Facturas de publicidade do Concello de Lalín por máis de 10.000 euros, entre elas por do cocido do ano 2025, que preto vai un ano delo, facturas do Clarinet Fest, 5.000 euros máis en publicidade, pago de Panorama París de Noia, case 44.000 euros, carreira do cocido 6.000 euros, xantar do cocido 3.800 euros. Claro, como non pon o prezo do prato, eu máis ou menos calculei que o cocido de sala 42 euros, pois 73 cocidos, así a conta do peto de todos os veciños e veciñas. Por suposto, como xa se falou, pois facturas de Feiradeza, como sempre, comida de Feiradeza, 1.200 e pico euros, transporte 4.200 e pico, comunicación e publicidade, máis de 2.000 euros. Bueno, isto é algo que nos teñen acostumado. En resumo, gastos de feira de cocido, 18.148, comida, outra comida que hai,
do Pilar 2.000 euros, Feiradeza 7.375, as orquestas 40 e pico mil, Orgullo, Clarinete, todo isto, pois 30 e pico mil euros. En resumo, dá a cantidade que vostede dixo. Bueno, eu creo que, se ven aquí a decirnos que estes gastos non poden ser previstos, estamos tomando directamente o pelo, porque ao final son cuestións que se realizan todos os anos, que se poden prever e que hai que pasar polos trámites administrativos que deberían pasar. Vostedes pasan todo por onde lle dá a gana e entón veñen con isto aquí. E despois, en canto ao informe de intervención, lembranlle tamén aí no exercicio 2025 á vista de reactivación das regras fiscais que pode ser necesario que a entidade necesite un PEF en base á legislación vixente. Dende logo, nós non podemos votar a favor de levantar o reparo de 147.000 euros de cousas que se poderían, de gastos que se poderían ter previsto e, polo tanto, que se poderían facer os trámites como marca a lei e como exixe a normativa e non traelas unha vez máis deste xeito. E, por outra banda, ven tamén o que estamos acostumados a ver en todos os plenos, que son as facturas esas do Servizo de Axuda no Fogar, por importe de 142.000 euros, nada novo, levamos 2 anos con isto en cada pleno ordinario. Evidentemente, esta será das últimas, pero non quer dicir que isto este ben feito. E remato esta primeira. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Hola, bos días a todos e a todas. En canto ao PMP que nos dixo o secretario e ben como dación en conta co cal está correcto e sí que se cumple, sí que teñen sorte que houve o cambio de sistema de cálculo, porque sí que había facturas pendentes de pago no segundo trimestre, tanto dentro de plazo como fora del. E despois, en canto xa aos expedientes económicos, na modificación de crédito 6P, o que ten que ver cos danos do temporal Martiño, nada que decir, é algo de forza maior, é algo que hai que arranxar. Se bien é certo, se podería facer de outro xeito ou se poderían diseñar as cousas de outro xeito, pero, bueno, atendendo a forza maior e que se fai nun corto período de tempo, bueno, pois é normal que haxa erros. Pola que é o expediente 8P de 7.581,69 euros, que é para o edificio polivalente de Carragoso, ese 3% a maiores do precio de licitación, que sí que entra dentro da normativa e sí que entra dentro do procedimento, pois tamén nada que decir. Outra cousa distinta para min é esa modificación orzamentaria, a 7P, que ven para darlle cobertura a eses gastos que se acometeron sin ter cartos nas partidas. Entón, estamos falando de 147.605,85 euros e trátase de 38 facturas emitidas fora de contrato, sin seguir un procedimento legal, sin fiscalización previa por parte dos servicios de intervención, sin ter crédito, sin facerse un RC ni ningún tipo de control. Entón, bueno, a mí isto sí que me parece unha irresponsabilidade e isto conleva, lógicamente, un reparo. Como neste caso, en este goberno, estamos afeitos a que a excepción se converta en rutina, vemos como sorprendentemente o concelleiro que por parte do goberno non lo expuxo, di que é un xeito irregular de gobernar, pero, bueno, é o que hai. Entonces, que non... Quen é aquí os perxudicados? Os proveedores. Por qué? Porque teñen que esperar para cobrar. Aquí hai facturas desde marzo, de abril, de julio, e se hai facturas que se ve claramente que están pactadas e que se rexistraron agora no mes de outubro e novembro, porque Feiradeza, que as facturas veñan en outubro ou novembro, bueno, pois o proveedor decideu metelas agora neste último trimestre. Bueno, pois está ben. As facturas que se achegan, estas 38 facturas, veñen para a Feira do Cocido, 15.082 euros de publicidade, veñen para o Clarinete FES, 8.288, máis a sonorización dese evento, veñen para festas e eventos, a Festa do Orgullo, 8.433,70, ven para Feiradeza, tanto en transporte, catering como publicidade, 7.335 euros, ven para sonorización e orquesta, 60.000,
É dicir, nas festas costaron máis do orzamentado, máis do que se recaudou e máis de todo 60.000 euros máis. Isto é o que hai que poñer tamén aquí para que a xente valore se eses cartos que se gastaron realmente teñen unha repercusión directa para min, porque sí que isto ao final é complementar a partida das festas. Despois sí que temos as ambulancias a distintos eventos, Trail de Vilatuxe, Corpiños, partidos de baloncesto, 3.400 euros. Temos as comidas, actos protocolarios, festividade do Pilar, 2.000 euros. Temos o xantar oficial do cocido, 3.065 euros, que realmente, vamos a ver, está ben, é dicir, e todos somos os que estamos nesta bancada e os nosos veciños son conscientes de que hai determinada xente que lle hai que pagar esa comida. O problema desto é que presentedes unha factura sin identificar a quen se lle pagou e o importe que se pagou, é dicir, o costo unitario, que eu creo que quedaría moito máis elegante que a xente soupera, pois paganos estas comidas e a xente vería o non que viñera unha factura con un concepto 3.065 euros. É dicir, eso resulta de dudosa fiscalidade. Despois temos que o resto de montantes sí que son reparacións ou sinalizacións diversas. E aquí sí que che compro o argumento, é no único momento que che compro, que dis que son necesidades que non poden esperar. Pois claro que sí, esta é unha necesidade que non pode esperar, porque ás veces ti orzamentas reparacións e non sabes exactamente o montante total, entón tela que suplementar. Un concello vivo e activo, dísnos, mira, de todas estas actividades son recurrentes no tempo, todas. Co cual son previsibles, son repetidas, co cual poderían ter partida orzamentaria estar previstas. É dicir, é algo que todos os anos sabes que organizas. Entonces, ou tes que te acoller o que hai no orzamento ou tes que orzamentalo máis. E agora que nos ides traer o orzamento en breve, pois podedelo ter en conta de cara ao novo. Sí que vemos que a improvisación constante, justificádela, que é un concello vivo e activo. Esa é como vos justificades a improvisación dos gastos. Non, mire, un concello vivo e activo que fai todos os anos os mesmos actos, pois non hai justificación posible desa improvisación. E despois temos tamén as facturas recorrentes do SAF, que agora ven, xa aprobamos o contrato, tarde, mal, e con todas as carencias e todo o que houve, que non é aquí o momento de falar o que xa falamos, e deixarán de vir en breve. Despois, sorprendeu-me o seu discurso, porque sí que quere asumir presuntas irregularidades, eu creo que quixo poñer a venda antes da ferida e o que fixo foi o efecto contrario. É a miña humilde opinión. E despois tamén sí que me dá a mágoa que os servicios económicos, sobre todo a interventora, que é a que nos firma, pero detrás hai un equipo moi solvente técnicamente falando, e fan reiteradas advertencias, veñen pleno tras pleno, leémosllos entrecomillados e fanlle caso omiso. Nada máis, moitas grazas. Non ten que ser. 3 minutos, Abelino. Bueno, a verdade é que se te pos pa dereita mal, se te pos pa esquerda mal, das unha man e xa che arrancan o brazo e fan vostedes do torto dereito. Se chego a vir a este pleno e fago unha intervención aquí falando dos importes e no que gastamos, é superfantástica, o señor Vilareñeiro diríame que xa fixe unha intervención para facer un vídeo e vostede diríame que obviei todos os informes de intervención e todo o que puñeron. Se me poño para un lado mal, se me poño para outro peor. Miren, aquí hai unha realidade, que teremos unhas facturas dun xeito que é perfectamente legal, que vostedes tamén o facían, que fan todos os gobernos. Non hai tanto neste mandato, un goberno de Redondela onde gobernan vostedes aprobou por esta vía de trámite 2.700.000 euros e nós estamos falando de 146.000 euros. A quen queren facer parvos? Isto saben vostedes que é unha ferramenta perfectamente legal. Entón, non me digan vostedes de que o que dixen aquí é que viñamos a cometer ilegalidades. Por suposto que como vostedes son a oposición poden ser idealistas, pero nós somos goberno e temos que ser realistas. Esa é a diferencia, que vostedes son idealistas gracias a que hai un goberno que é realista. Claro que sería idílico que todas as partidas quedaran super dotadas de crédito, que todo fora según a normativa esta loca que temos, pero iso dá para outro debate. Claro que sería extraordinario, pero non é posible. Igual que non pode dicir, señora Teresa Varela, que se gasta nas festas o que se recauda, porque vostede sabe perfectamente que o que se recauda non se gasta nas festas, só se gasta o que hai orzamentado, porque o que se
recauda vai para remanente de tesorería. Entón, o que se recauda non se gasta nas festas deste ano, que vai para remanente. Despois, señor Vilariño, di vostede para amigos, claro, vostede colle 4 conceptos así moi chorras, e eu voulle dicir, ou bueno, o que vostedes considera, eu voulle dicir a ver se estes son para amigos. Unha ambulancia para o Trail de Vilatuxe, unha ambulancia para o Corpiño, unha actuación das festas de banda de Vilatuxe, reparacións de cristais no campo de fútbol. Isto é o que di vostede que beneficiamos a amigos, porque son as facturas que veñen, aparte das que vostede quixo nombrar, que de 146.000 euros sempre fai fincapé nos mesmos 7.000 euros, porque debe pensar que me fai daño a min, e a mí non me fai daño. Estos son facturas das que veñen aquí, nada de para amigos. As obras de emerxencia son para amigos? Non, son para non ter os centros sociais cerrados e que se poida estar facendo actividades. Señora Forno, fala do Centro Social de Campos Ancos. Eu recoñezco que non fun a él, pero tamén lle digo que non podía entrar neste expediente porque isto son obras de emerxencia. Se Martiño non levou por diante o Centro Social de Campos Ancos, non entra para facer as reparacións por esta vía de emerxencia que dixo vostede que tiñamos que haber incluído o Centro Social de Campos Ancos. Xa digo, eu non fun ao Centro Social de Campos Ancos. E vostedes falan de nefasta xestión. Eu podo entender os que falen de nefasta xestión porque vostedes son a oposición. Agora ben, díganme, se temos unha nefasta xestión, como podemos ser un... Se me das para acabar? Pois douche un minuto. Chega ben. Se falamos de nefasta xestión, se somos unha nefasta xestión, vostede explícame como concellos donde gobernan vostedes executaron o DUSI como executaron e nós executamos prácticamente un 100% que fomos referencia. Dígame se temos unha nefasta xestión como xa están en marcha agora mesmo 17 vivendas públicas que se van a construir no noso concello. Se somos unha nefasta xestión, aínda que é certo que vai máis retrasado por culpa outra vez da burocracia que temos neste país, pero como hai máis de 22 millóns de euros para o polígono industrial que se vai a comenzar máis pronto que tarde. E poderíalle seguir dicindo así moitas máis cousas como saneamento, como unha nova depuradora que xa está orzamentada, como diferentes obras que estamos a realizar, como o Centro Social de Carragoso que ven aquí tamén a este pleno. Iso é o que vostedes lle chaman un nefasto goberno. Eu creo que están bastante errados e creo que na xestión pouco se nos pode criticar. É certo que hai marxen de mellora, sempre, porque iso hai en toda na vida, en calquera empresa, en calquera cousa que se xestione, sempre hai algo de marxen de mellora. E o que eu dixen é que nós vamos seguir intentando mellorar, porque iso é fundamental. Cada día, cando un se levanta, no que fai ten que intentar mellorar. E nós, por suposto, que vamos intentar sempre mellorar e facelo un pouquiño mellor. Agora, non poden dicir que eu reconocín aquí que viñamos facer unha ilegalidade, porque iso non é certo. Isto é un procedimento perfectamente legal. Non poden dicir que beneficiamos a amigos, porque aí están obras executadas, realizadas, actividades e cumpridos os compromisos coa xente. E con isto remato. Como digo, por sorte vostedes teñen un goberno realista e con eso vostedes poden ser idealistas. Gracias, Paco. Gracias, Abelino. Vamos a Paco Vilariño. Sí, de eso podría falar eu, sí. Por eso se meten 22 millóns de euros, sí. 22 millóns de euros caen así, é un padre nuestro destes. Íbanse gastar un tercio, e gastanse 3 tercios. Home, eso por suposto. Pero non creo que dixera Avelino que quixera decir que... Paco, tes a palabra. Paco, tes a palabra. Bueno, eu non lle vou entrar ao trapo, pero non son capaz de aguantarme que para sacar peito fale de vivenda na LIN, cando fixeron a día de hoxe 0 vivendas públicas en toda a historia. Vostede 0, non sei como non lle cae a cara de vergonza tan siquera de citar ese dato, 0. En todos os seus anos ilustros de mandato. Mire, e do polígono, mire, teña vergonza, porque o atraso que leva a ampliación do polígono, claro, é que desde logo, e a mí me din dos orzamentos, eu non dubido daqui da mellor disposición, pero ano tras ano mesmo non se executa. Entón, mira, gardo un mínimo de decoro a este nivel. Mire, os exemplos
que é o resultado, claro, da indefensión do argumento, non, do relato, e cos exemplos que vostede me puso dunhas ambulancias, en plan, hai que necesarias son, e dun cristal, non supoñen nin o 0,5 do gasto que veñen hoxe aquí con reparo, nin o 0,5%. Entende? E insisto, incluso ese 0,5 que vostede cita podería estar perfectamente reflectido nos orzamentos e se non están, desde logo, feito un procedimento, desde logo, para facer o gasto. Mire, xa está ben, vale, xa está ben. O ridículo que vostede hoxe fixo aquí, desde logo, é destacable para a historia. E si, vostede, textualmente, dixo que iban seguir nesta línea, e esta línea é unha línea de saltarse todos os procedimentos. Mire, informe de intervención, fálalle textualmente insuficiencia de crédito, ausencia de trámites esenciais, dos reparos, obviamente, inexistencia de procedimentos de licitación, fraccionamento no gasto. Cuidado, se isto non é cometer ilegalidades, e se isto non é exprimir unha excepción, como é este tema de gasto, algo que lle queren dar vostedes normalidade, dígame vostede que vostedes aquí, por moito menos, teñen servido, teñen pedido que sexa o alcalde quen os levante, teñen marchado un para que fora o alcalde co seu voto quen aprobar estes gastos. Mire, por cuestións que nada tiñan que ver, desde logo, con unha falta de xestión tremenda como esta. Bueno, no de Feiradeza non yo digo por fastidiar, eu yo digo porque, home, non me veña aquí a sacar peito cando vostede dinamita toda a legalidade nos procedementos administrativos deste Concello ou de calquera outro. Vale? Por tanto, home, vostede pase e diga, bueno, pois pido disculpas, sería unha intervención distinta. Van mellorar? Parecía un rollo este cristiano, non? Melloraremos. Non, que levan feito isto, e xa lle dicen, como un abuso clarísimo do que é esa maioría absoluta que teñen. E tamén, igual, porque a oposición tamén a veces somos demasiado blando con este tipo de gastos, porque non... Por tanto, eu creo, con mínimo exixible, desde logo, é que se cumpran, insisto, fora de excepcións que ninguén, por iso, claro, nos aquí non trouxemos que romper un cristal, deso non falamos, porque me parece dun nivel que incluso para vostede un nivel baixo. Vale, pero claro, falamos de cuestións, as festas de Lalín terán que ir previstas no orzamento, Feiradeza terá que ir previsto, non sei, o Orgullo terá que ir previsto nos orzamentos. É que vostedes que están facendo? O que están facendo con esta actuación é, desde logo, deixar en papel mollado os orzamentos. Que máis dá o que aprobamos dos orzamentos? E depois ese documento na liquidación se ve que papel mollado. Fan absolutamente o contrario, incluso do que marcan as bases para poder facer o gasto. Por lo tanto, mire, eu creo que de verdade é terrible, e insisto, é propio dunha república bananera, non dun concello no ano 2025, menos do concello de Lalín, que se atúe con este tipo de criterio a hora de executar o gasto, que, insisto, os cartos non son de vostedes, en de que vostedes teñen interiorizado eso. Os gastos son dos veciños e veciñas e, polo tanto, xa non é que teñan obrigación de cumprir a lei, que a teñen, sino que teñen obrigación de ser transparentes respecto aos cartos que lle xestionan os veciños e veciñas. E, insisto, os veciños e veciñas non son os de ustedes, os que levan o beneficio. Os veciños e veciñas son o conxunto da sociedade. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, a ver, eu creo que non se trata de ser idealistas, non se trata de ser realistas, trátase de cumplir coa normativa, trátase de xestionar ben o diñeiro público, o diñeiro que sae dos petos de todos os veciños e veciñas. E, ademais, como marca a normativa. Isto non é algo que veñamos dicindo nós, nin que sexa algo que non sepa vostede. Falou bastante do expediente de emerxencia pola borrasca Martiño, de acordo, da ambulancia do trail de Vilatuxe, dun cristal, bueno, a ambulancia do trail de Vilatuxe, algo que, por suposto, non se pode contar de antemán. O sea, non sabemos que para o ano que ven vai volver a haber unha nova edición do trail de Vilatuxe. Eso non sabemos, temos que meter a factura 6 meses despois, por urxencia e sin pasar os procedimentos. Bueno, non dixo nada, disto falou, pero non dixo nada da comida do cocido, da comida do Pilar, do pago das orquestas das Dores, que tampouco sabemos que vai haber festas nas Dores e que vamos ter que pagar orquestas. É algo, un gasto totalmente imprevisto. Dos gastos de Feiradeza, é que ven acontecendo os últimos 7 anos.
É que non hai un solo, non hai un solo ano que se faga Feira Deza que non veñan 6 meses despois, ou un ano despois incluso, ou 2 anos despois incluso, facturas de Feira Deza, e que veña aquí a decirnos que son gastos imprevisibles cos que non se contaba e que se teñen que realizar o gasto igual desta maneira, home, eu creo que ou nos toma por tontos ou non sei, porque se me sigue dicindo que isto non se pode prever, se me sigue dicindo que estas cuestións non se poden orzamentar, eu non sei que facemos aquí. E, ademais, falaba de que estes gastos que nos puxemos aquí en riba da mesa supoñen unha parte mínima deste punto que estamos a falar. Home, vamos a ver, eu desglosellos antes, e desglosellos un pouco por riba, pero se o suma, isto dá máis de 90.000 euros. É que falamos de 10.000 euros de publicidade, de 18.000 e pico do cocido, de a comida do Pilar 2.000, Feira Deza 7.000 e pico, se o suma todos, dan 90 e pico mil euros. Entón, unha partida insignificante, eu creo que, dende logo, non é. Nós non podemos estar de acordo co seu proceder, non se axusta aos procedementos marcados e non podemos dalo, dende logo, por ben feito. Se me escoitara antes, cando intervín, e xa remato, porque estaba seguramente pensando en como darlle a volta á primeira intervención que fixo e non me escoitou, eu díxenlle que no local social de Camposancos leva 3 anos chovendo, pero desde que foi a Borrasca Martiño chove dentro igual que fora. Entón, igual hai que revisalo para metelo tamén neste expediente de reparacións pola Borrasca Martiño. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Bueno, pois nada, Avelino, dísnos que traes un procedimento totalmente legal, non? Traes un procedimento, falando das facturas reparadas, que veñen reparadas, porque non sirven o procedimento normativo legal. O que pasa é que unha excepción para que os proveedores non nos leven ao xulgado e é un xeito de evitar un enriquecimento inxusto da administración. Nada máis, é dicir, é unha excepción, é dicir, é un procedimento reparado. Falemos as cousas claras. Entonces, despois, a min gustaríame vervos se nós traemos as facturas que veñen aquí reparadas na nosa época, cando sufrimos a nova lei de contratos e a modificación. A min gustaríame velo, porque simplemente tirando de hemeroteca, e volví a poñer encima da mesa hoxe Paco Vilariño, vamos, o que chegastes a facer o Grupo Popular, que ti non estabas, é, cando menos, vergoñento, cando pedimos á interventora que fora a falar con vos para que vos contara como se iba a aplicar a nova norma, que non era algo que ten que ver cos políticos, que neste caso nos viña imposto, e a que lle fala intentaba que se nos gastos deste mes viñan reparados X facturas, que no mes que viña un contrato para facerlle frente e sacar facturas que foran reparadas. Aquí non, vemos que reiteradamente volven facturas reparadas, sin control ningún. Entonces non nos veña dicindo o que non é. E despois que queira facer unha política de ventilador, de que nos mete temas novos como DUSI, como polígono, como vivenda, non, mire, falemos dos casos concretos, porque se nos vamos a dispersar podémolo facer todos, e sabémolo facer todos. Entonces, realmente non ten sentido incluir, para min, novos temas de debate para poñer unha venda e falamos sobre outros temas que nada teñen que ver co que estamos tratando. En canto das festas, díxenlle que era un xeito de suplementar 60.000 euros máis do que estaba no orzamento, é dicir, que as festas costaron eso a maiores. Non lle dixen que os cartos das barracas, porque falei de recaudación, porque o que ven a tesorería son o que se recauda na licitación das barracas. Entonces, non... A ver, Avelino, queres estar calado? Tens que tirar as 11 e non... Teño que votar o voto de calidad. E nada máis, creo que xa está suficientemente debatido, entonces xa... Deixámolo. Moitas grazas. Moitas grazas. Ben, este tema repítese todos os anos, polo tanto non é ninguna novedade. Eu rexeito totalmente que somos un exemplo de mala xestión, para nada. Eu só rexeito totalmente. Eu creo que somos un exemplo de bastante boa xestión. Todo é mellorable, pero creo que somos un exemplo de bastante boa xestión. Os resultados están aí. Díganme un só concello que non utilice esta fórmula. É imposible, porque salvo que sea un concello inútil que non fai absolutamente nada, é imposible
cadrar todo. Porque para cadrar todo habría que fazer o presuposto, como fan algúns, a final do ano. Se nós agora estuveramos aprobando o presuposto, o orzamento do ano 25, xa nos cadraba todo. Como eso non é posible, pois por eso pasa o que pasa. Pero non nos pasa a nós, pasa absolutamente a todos os concellos. E tampouco hai rascarse as vestiduras porque non é tanto. Mire, dos temas que falaron aquí sobre a modificación, dicen que nos saltamos a ilegalidade torera. Que va, saltámola o mínimo que podemos saltar, o mínimo. Eu, por min, saltaría non a legalidade, pero sí que estas historias que eu rexeito totalmente o que se fai ca administración local. Rexeito totalmente, porque nos tratan como pito do sereno. E, por tanto, como rexeito, a mí non me parece normal, por moito que diga o señor Montoro ou a señora Montero, que para comprar un bolizo teño que facer un procedimento que costa máis a corda ca vaca. Pero algún atontado douselle por pensar que é unha forma máis clara de transparencia. E non, porque o que quere fazer unha alloada faina exactamente igual. Ou non se está vendo? Non se está vendo as alloadas que se fan desde a administración? Bueno, número 1, 2, unos, 2, 3, 4 e 5 están na cárcel. Quero dicir que o que quere facer alloadas fai alloadas. Da igual que lle poñes o parapeto para saltalo aquí ou aquí. O que é saltador salta a banca igual todo. Por lo tanto, non nos complemos. Que haxe que fazer un procedimento para comprar este bolígrafo, a min pareceme de xulgado de guardia. E pareceme un insulto á inteligencia. Entón, por eso pasan ás veces algunhas cousas. Outras non. Pero outras sí que pasan. Mire, do que nos dixeron aquí, eu quero deixar ben claro, porque senón parece que nos saltamos porque nos dá a gana. Mire, a factura do SAF, non demos arreglado antes o SAF, gracias a Deus arreglámoslo, pero non demos antes. Non é por noso gusto, é que non demos antes. Porque fazer un procedimento, vostedes ben o saben, é moi complexo, moi complexo. E teño que dicir que o noso foi bastante exemplar, que non tuvemos nin un solo recurso, de momento. O cal, hai que non quero tocar madeira. Entón, que veu tarde, sí, pero é que antes non demos. Pero é que o SAF en todos os sitios ten o mesmo problema, non en la LIN, en todos os sitios. Emerxencia no temporal, aí o que cadrou, concho, a máis tal foi o tellado do Teleclub de Sello, que marchou co chisme tal, é un caso deses que non contas con el, e veu temporal Martiño e levou, polo tanto, está aí. Despois, a liquidación do Centro Social de Carragoso é o 3% da liquidación que non lo pagaba a subvención da Diputación. Por lo tanto, é unha forma de xustificar os cartos que, lóxicamente, se empregaron ali porque aquilo era moi deficitario. A prova é que é unha licitación que se presentou unha empresa sola. Mirade, cando se presenta unha empresa sola é porque está mal de precio o proxecto. Se non, presentanse máis. E cando se presenta unha sola, como nese caso, pois é porque estaba moi mal. Por lo tanto, eu creo que ao final está feito. Por certo, pendiente de inaugurar, non por culpa nosa, por culpa de Fenosa, bueno, de Naturgy agora, ou non sei xa como se chama, pero cando nos den a licencia, cando nos den o suministro, inaugurarémoslo inmediatamente, porque ademais eu quero que veña ali a Diputación, a mala xunta, que nos pagaron unha parte importante do mesmo e que dou o seu traballo. E logo, do que nos repetiron 2 veces, a factura do cocido é máis a do Pilar. A ver, Alba, a factura do Pilar é o que pagamos sempre para a Guardia Civil. Sempre. Cando se fai, é un detalle, é un agasallo institucional que facemos nós. Entón, queres que o metamos no presuposto? Non se pode. Non se pode. Se non metiámoslo. A mí non se pode. Non, pero quero dicir que, a ver, é dentro das atribucións que a lei me dá a min, dentro dos gastos de representación institucional, eu podo ter un detalle con eso, e facémoslo desa fórmula, eu non lle vexo outra, pero fixémoslo sempre. E despois, o do cocido, home, ustedes poden dicir moito que o cocido, a comida do cocido, cos gastos que ten de arredor, que lle parece moito 3.000 euros. Bueno, mire, se diz así, fríamente sí, pero mira, ali invítanse a todos os conselleros que viñeron, o presidente de Diputación, os que veñen con escoltas e con tal, a xente que ven, eu aseguro-vos que non meto a ninguén da miña familia, Sí, eu non meto a ninguén da miña familia, pois se me entende, nin a familia, nin meus amigos. Aseguro que eu ali non metí ningún amigo, nin a miña familia. A miña familia pagou toda. Meu irmão foi, apagou, eu fun, apaguei, quero dicir que...
Vale, bueno, pero quero dicir que eu ali o que meto na comida esa é xente que ven, é dicir, o mellor o presidente da Xunta se ven con 2 ou 3 escoltas, pois métese. Bueno, eu digo porque saleu aquí das dúas intervencións, nas dúas veces, Pilar e Mailo Cocido. Sí, certo, pero é que é a forma de traelo. Bueno, resumindo, non vou poñer máis particularidades. Claro que podíamos fazer mellor, señor Vilariño, non teño ninguna dúbida. Eu non teño ninguna dúbida, pero non o facemos tan mal. Tan mal porque, eu xa lle digo, díganme un solo concello dos 300 e pico que hai en Galicia que non teñan reconocementos proporcionales ao noso, claro. Home, non tan exagerados como mencionou Abelino o de Redondela, que iso foi moi exagerado, pero todos temos este tipo de cousas porque non se contan con elas cando se fai o orzamento. E logo, con respecto ás festas, é certo que se puñeron agora ese reconocimiento extrajudicial de 60.000 euros Teresa, pero non é menos certo que nos cobramos o das barracas, que son 20 e pico mil euros, e máis o libro que tamén se ingresou aquí, que son 70.000 euros. É dicir, o Concello ingresou polas barracas e máis polo libro casi 80 e pico mil euros. Entón, oiga, cando hai unha comisión, o que nós non ingresamos na conta do Concello é que non está no presuposto, a comisión teno. Pero o problema é que non hai quen queira ser comisión. Bueno, agora din que hai unha comisión que a queren facer, a ver se é certo. Pero ao non haber comisión, e se recaudas ti, non che queda outro remedio. E logo, sobre a xestión, bueno, como aquí nos chamastes de que éramos un goberno nefasto, eu que lles digo é que deixen-nos seguir sendo nefastos e facelo desta maneira, porque as cousas vámolas sacando para diante. Non como quixéramos, pero vámolas sacando para diante pouco a pouco o mellor que podemos. É certo que algunha cousa levámola no programa electoral moitas veces? Sí, é certo. Eu acordome que a máis antigua é a Villa Olímpica. A Villa Olímpica levou na Pepe Cuiña. Herdei eu e ainda non fun capaz de facela. Pero teño xa os alicerces feitos para facela. E cando ao pé do Lalín Arena este o campo de rugby, este o campo de atletismo, este as piscinas de fora, vamos ter unha Villa Olímpica. Pero claro, levou moitos anos. Bueno, sí, máis da conta, pero é o que cadrou. Pasa igual que a Gran Plaza. A Gran Plaza, ainda que puxemos 2 veces, poñeremos a 3 e probablemente haxa que poñela a 4 os que veñan detrás. Por qué? Porque todo o que é o conxunto deso non se vai dar feito nunha legislatura nin en 2. Eu xa nunca engañei a ninguén nese aspecto. Entón, a ver, non somos perfectos, pero non nos facemos tan mal. Esa é a miña opinión, a miña humilde opinión. Vamos votar, entonces, votamos independientemente. Entón, votamos primeiro o punto 4. Votamos xa. Pero a ti non te acordas de Villa Olímpica, verdad? Estamos votando o punto 4, que é unha modificación de crédito o punto 6. Sí. O 4 é o de... O 6P, sí. Sí. Ese é o gordo. Mario, non me sales ti. Equivocáchete. Aí. Votos emitidos 20, a favor 11 do Goberno, non ningún e 9 abstencións da oposición. Imos co punto 5, votamos o punto 5. O 5. O teu non me sale. Ahora sí. Votos emitidos 20, a favor 11, non 5 do BNG e máis do PSOE, e 4 abstencións de compromiso, queda aprobado por maioría. Imos co punto 6, votamos. Este é a liquidación. Fáltame un. Ahora.
Votos emitidos 20, a favor 11, en contra ningún, abstencións 9 dos 3 grupos da oposición. Imos co punto 7. Ese é o do SAF. Este é o do SAF. Falta emitir Rafa. Noelia, non me sabes? Estabas despistada. Votos emitidos 20. Votos emitidos 20. A favor 11 do Goberno, non 2 do Bloque Nacionalista Galego e 7 abstencións de PSOE e Compromiso. Imos xa co última votación, punto 8, votamos. Votos emitidos 20, a favor 11 do Goberno, non 5 do PSOE e do Bloque e 4 abstencións de Compromiso. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 9. O 9 e o 10 como é... debatimos por separado. Vale, punto 9. Punto 9, modificación da ordenanza reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos e servicios. Ten a palabra, Paz. Abelino creo que volve. Non volve. Vai a ver, Paz. Venga. Ben, aínda que estas dúas propostas de ordenanza de modificación engardan relación, vámolas a expoñer e a debatir por separado. Ben, indicar que, dentro do termo municipal de Lalín, temos 3 cemiterios. Temos o cemiterio Vello, o cemiterio da Romea e a ampliación do cemiterio da Romea, que é o cemiterio municipal Fraga de Alén. Despois, no seguinte punto, xa falaremos en detalle. O obxecto concreto deste punto non é outro que a modificación da ordenanza reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos, na que se trata é de eliminar a taxa por transmisión, que ahora mesmo está establecido en 751,27 euros, e solamente se vai a pagar o que é a tramitación administrativa, que está cuantificada en 130 euros. Este importe resulta dun estudio económico financiero que se fixo previamente e que está validado no propio expediente e incorporado, por lo tanto, no mesmo, e tendo en conta, evidentemente, os valores de mercado. Indicar que aquí non hai un afán recaudatorio por establecer esta taxa, e o afán recaudatorio, ademais, o reflite no número que ao longo do ano se veñen levando a cabo, que oscila entre 5 ou 6. É o habitual que se fagan en cada exercicio. Pero, estivouse, ben é certo que dese estudio financiero, o verán que está incorporado no expediente, decidimos optar por este importe máximo dos 130, que é o resultado que figura aí. Ben é certo que podría, tomando como referencia algún outro ayuntamiento, creo que Coruña, que o ten establecido en 20, 30 euros, por que collemos? Cunha única razón establecimos este importe para evitar a especulación que se puidesen facer. É ese o criterio. Neste caso, coincideuse tamén tanto técnica como políticamente para tomar esta decisión. E, esta proposta desta modificación entendo que tampouco dá para máis. Calquer cousa, debatímola a continuación. Gracias, Paz. Paco, tes a palabra. Espera, ahora, dai. Non quero desanimalo. Sí que non o desanimo porque sei que non o ten ningún motivo, pero para que haxa unha villa olímpica ten que haber olimpiadas, eu só por dicirlo. Miren... Que ten que haber deporte. Non, senón non é villa olímpica. Pero, digo, como para debatir villa olímpica en Lalín, en fin. Entón,
Chamámoslle outra cousa. Continúa. Ben, o pleno pasado discutimos modificacións, ordenanzas, tasas novas, tal, e ora traen esta aquí, non? Eu creo que vostedes van a acabar cobrando a xente por respirar. E este é un claro exemplo de como vostedes xestionan, non? Querer cobrar a xente, como van facer, pois 130 euros por, como denominan, transmisión de concesións de unidades de enterramento municipais tanto intervivos como mortis causa. E nos preguntámonos, pero que gasto lle supón isto a esta casa? Que gasto lle supón isto para cobrar semellante animalada ao Concello de Lalín? Pois, na práctica, o gasto é que un funcionario ou unha funcionaria pois entre na base de datos e faga un cambio ali tecleando de titularidade. Isto é exclusivamente o coste que lle supón a este Concello este feito, non? E polo que vostedes, que, insisto, van a acabar cobrando a xente para manter esta animalada de gasto sin sentido que vostedes están facendo, como xa debatimos anteriormente, ou como pode ser a enorme débeda que temos, etcétera, etcétera, pois van a acabar cobrando a xente até por respirar, non? E isto vémolo sistemáticamente, e neste punto vemos exactamente igual. É que, vamos, eu tiven que ler varias veces o tema porque non me creía que, desde logo, por teclear o que poden ser 20 segundos, un cambio de nome e apelidos lle vayan cobrar a un veciño ou veciña de Lalín 130 euros. Bueno, desde logo nos parece unha indecencia política que vostedes podan establecer unha taxa deste tipo. Gracias. Alba, ten a palabra. Interveño despois. O compromiso? Sí. Tere. A ver, esta é unha proposta que a señora Concelleira de Facenda nos fai de unha taxa nova, porque antes había unha taxa pola autorización de transmisións de concesións de unidades de enterramento previamente otorgadas. Agora estamos falando dunha taxa por expedición de documento administrativo e servicio urbanístico, é dicir, é unha taxa nova, 130 euros. E de grana, nun estudio do que se lle imputa a Xunta de Goberno, Servicio de Contratación, Secretaría, Tesorería e Notificacións, 130 euros. Decía o Paco que é que o funcionario este prestando un servicio e cóbrase por eso. O outro día víamos como para os vados e o arranxo das aceras o íbamos pagar. Eu aquí puxen que dentro de pouco ímos pagar tamén o arranxo das pistas que nos conducen ás nosas casas. E isto é unha evidencia máis do que estades facendo. Sin embargo, neste expediente chámame a atención que hai unha proposta da Tesorería Municipal con firma do 13 de 11 de 2025 que nos di que o contido da modificación da ordenanza da taxa podería ter a seguinte redacción. Podería engadirse no anexo, no apartado 5, outros documentos e actuacións administrativas o seguinte párrafo. Pola autorización de transmisións de concesións de unidades de enterramento municipais tanto intervivos como mortis causa, 20 euros. O informe está no expediente. Entonces, claro, eu sí que me sorprendeu, porque chegou un momento que dixen, pero que nos van a aplicar 130 ou 20? Entonces, as propostas e todo o demais, todas nos encarrilan aos 130, que sí que poderían ser perfectamente aplicables aos 20, porque a taxa non ten por que ser a repercusión, nin pode superar nunca o custo do servicio. Por eso se podería aplicar unha taxa máis baixa. Entón, sí que me sorprendeu no expediente isto, porque se o podemos facer por 20 euros e non cargarlle aos nosos veciños 130, pois hai 110 euros que quedarían nos petos, porque isto aparte asino o señor tesoreiro. Entón, eu sí que voto de falta que ao millor, en vez de facer este custo e esta degradación de o que se lle imputa á Xunta de Goberno, contratación e tal, por que non pensan nunha modernización do servicio? Por que non pensan en facelo dun xeito digital? Por que non pensan en reducir os tempos de tramitación? Por que non pensan nunha mellora da atención aos nosos veciños e veciñas? Nada máis para esta primeira intervención. Moitas grazas. Paz, a palabra.
Ben, é certo, como decía pola pancada do Bloque Nacionalista o señor Paco Vilariño, que no pleno anterior trouxemos mocións, ben, é certo que esta previsión tamén non sería por esta proposta, sino pola que vamos a debatir a continuación, que todavía estábamos elaborando. Aquí, pois, bueno, ao non ser de devengo anual, consideran vostedes perfectamente que podía vir fora dese pleno. Polo que respecta ao que dice pola bancada de Compromiso, a señora Teresa Varela, ben, é certo, eu os puxen. Ben, é certo, e os puxen na miña intervención, que foi unha decisión técnico-política optar polo importe máximo, os 130, con esa fundamentación de que era para evitar esa especulación. Vostede indica, expuxeno anteriormente, e vostede saca ese informe, señora Teresa Varela, pero eu tamén lle saco aquí, e teño aquí, por autorización de transmisións de concesións de unidades de enterramento municipais, tanto intervivos como mortis causa, 130. Este é un informe que está asinado polo señor tesoreiro municipal. Ben, é certo que a proposta que asino eu na miña condición como concelleira de Facenda, si é certo que foi a decisión que optamos, podía ser 130, 20, 40, 50 ou nada. Pero, bueno, nese detalle creo que está máis que justificado a razón polo que fomos aos 130 e é coherente co que asina o señor tesoreiro. Non teño nada máis que engadir, simplemente decir que isto tamén, ademais deste coste económico, vais a requerir aprobación previa antes da transmisión, esa aprobación municipal polo órgano competente, e a posterior desa toma de acordo, pois vaise a quedar registrado nos libros correspondientes ese cambio que se levou a cabo. Non teño, rematei a miña intervención. Intervención? Paco, ti? Teresa, ten a palabra. Nada, solo Paz, eu non sei se na miña intervención non quedou claro, é dicir, eu falaba deste informe dos 20 euros que está aquí, que sí que dixeno que ao proposta da concelleira e outro informe que é técnico económico que xustificaba os 130, é dicir, tamén o dixen, é dicir, entonces, o que me valía a min era para expoñer que si pois polo señor tesorero pois había a vontade de hasta facelo por 20 euros, aquí queda de manifesto que sí que aplican o principio de equivalencia de que a taxa pode ser igual ao custe do servicio, pero sí que políticamente sí que se pode facer máis baixo, é dicir, nada impídenos subila, pero nada non lo impide baixala. Entonces, sí que pon en evidencia, ou foi o que quixen transmitir, que a súa política é de aplicar a carga impositiva máxima. Moitas grazas. Sí. De verdade, as interpretacións que vostedes fagan e as nosas vos van a diferir. Neste caso, creo que vamos toda a unha mesma línea porque é o discurso. Aquí estamos comparando 130 euros que con esa repercusión anual que son 5, 6, contra 751,27, que é o que está ahora mismo, que eso suprímese. Entonces, bueno, a resta está clara. Rematei, gracias. Gracias. Vamos a ver, o resumen do resumen. Ahora mesmo, cando alguén tiña un nicho e o heredaba, pagaba 751 euros, vale? Por todo. É dicir, eu agora, meu pai ten un nicho, meu pai deixamo a min, eu puño ese nicho a meu nombre e pagaba 751 euros. A partir de agora vai pasar a pagar 130, vale? O resumen do resumen, é así. É así o resumen do resumen. Bueno, non sei por que dilo contrario. Que yo explique, o que pasa é que está enfermo. Que yo explique. É dicir, agora non cobramos porque tiñamos, el puñía unha proporción, o tesorero, que eu respeto a súa labor, puñía o valor. O que propoñía era que o valor, que se pagara o 50% do valor real. Bueno, antes pagábase o solar, por así dicilo, pero agora vai haber un nicho que vai valer uns cartos e non lle vais cobrar ao sucesor o 50% deso. Entón, que deixámoslo sin nada, e pagan a tasa este listo.
deixámoslo sin nada. Oiches, Teresa, deixámoslo sin nada. É dicir, ahora, antes un compraba un solar, e imagínate, por 1.400 euros, ou o que fora. Bueno, pois, o que o transmitía, o que o recibía, pagaba 700 e pico. Ahora vai pagar 130. Pero é que, co ordenanza que vamos a aprobar a continuación, o problema que temos é que se poñemos a mesma ordenanza que había, que era o 50% do valor, digamos, de mercado, aquí dispárase. Entón, o que fixemos é suprimila, para que o que herde non pague nada máis. É dicir, nos nichos novos, e tamén nos vellos, o que herde un nicho vai pagar 130 euros. Punto pelota. Pero é que pagaba 700. Pero é que nos novos que imos facer pagaría 3.000 e pico. Esa é a diferencia. Por lo tanto, eso xa non se cobra. Por lo tanto, aí facemos unha mellora importante. É certo que no tema dos cementerios tampouco se move tanto. A xente vai morrendo, pero dura... Quero dicir que aí non hai moita mobilidade. A ver, a ganancia, entre comillas, ou sea, o beneficio do Concello, aí é nulo, é nulo. É dicir, se botan contas o cementerio, co que se cobra polas tasas do cementerio, o que custa o cementerio, imagínese vostede, eso non hai por onde collelo. Quero dicir que dá un déficit bastante grande para o Concello. O que cobramos ao cabo do ano da tasa de cementerios total e o que nos custan os cementerios, ao mellor hai que multiplicalo por 1.000 e empatamos, multiplicando por 1.000. Así que, con eso xa digo, e agora vai seguir así, simplemente que agora como os nichos os imos facer nós para facelos todos iguales e que sean democráticos, que non haxa nichos de pobres nin de ricos, pois precisamente como agora van ser todos iguales, se lle pos o 50% do que valeu a tisma, pois sale unha cantidade que non a podían soportar. Por iso que fixemos foi ante, digamos, as pegas que se nos poñían para poder facer unha rebaixa importante, pois ante esas pegas o que fixemos é optamos por eliminala. Esa é a razón real, porque nos decían que non se podía poñer unha rebaixa importante. Entón nos quillamos unha rebaixa importante, como nos deron, que fixemos? Anulámola, que eso sí se pode facer. Pero que quede claro que unha persona, cando antes collía unha transmisión, pagaba sobre 700 euros, e agora vai a pagar 130. Ben, votamos entón. Anxo, falta o teu, agora. Falta un. É que marchou o Medela e Masabelino. Vale. O voto de Medela é a abstención porque marchou ya... No, pero tamén se votou... E a Belino tamén, a abstención ou non? Vale. Ben, votos emitidos 18. A favor 10, en contra 2 do Bloque Nacionalista Galego e 6 abstencións, bueno, neste caso 7, de Compromiso máis do PSOE. Imos co punto seguinte, ordenanza reguladora. Ten a palabra a concelleira de Facenda. A ordenanza reguladora de taxa por servicios de cemiterios locais, condución de cadáveres e outros servicios fúnebres de carácter local, que está recollido no expediente 1535/2025, e é unha proposta das Concellerías de Facenda, Urbanismo e Cemiterios. Nesta proposta o que se incluye é a actualización de varios artigos e ao mesmo tempo tamén se establecen as novas tarifas e as condicións de pago, así como os costes económicos propostos que conleva cada un deles. O que se trata, como anticipei xa na anterior intervención, o que vamos aquí é, por así decirlo, como a facer un regulamento do que sería o cemiterio municipal da Fraga do Alén. As modalidades que aquí se van a recoller neste cementerio, que son as que están ofertadas, é un módulo con capilla completa conformado por 2 columnas de 3 cabidas e unha capilla, un módulo con capilla conformado por unha columna de 3 cabidas e unha capilla compartida, módulo sencillo de nichos,
módulo doble de nichos, módulo de columbarios e espacio para biournas. A capacidade total que vamos a ter cas unidades de enterramento van a ser 1.666, das cales 1.488 corresponden a nichos, 128 a columbarios e 50 biournas. Neste momento, da demanda xa recollida, temos 102 solicitudes firmes da interpretación e da entrevista que se fixo con cada unha das persoas que manifestaron intención de así, pois son 102 e iso correspóndense a 133 unidades de enterramento, que as cabidas serían 268, das cales a maioría 203 son cabidas sin columbarios e 65 columbarios e biournas. E dito isto, xa agora entrando no que é o contido da propia ordenanza desta proposta, pois vou a resumir en 8 puntos que describo a continuación. A primeira sería que estarán exentos os servizos que se presten con ocasión de que calquer enterramento de calquer persona que faleza nesta localidade e pola súa situación económica non poidan costear os gastos de sepelio, requeríndose previamente que estén valorados e propostos polo Departamento de Servizos Sociais. Igualmente, as inhumacións que ordene a autoridade xudicial e se efectúen en fosa común. Punto 2. Os solicitantes de concesión de espacios de enterramento poderán renunciar á súa solicitude e terán dereito á devolución do 95% da taxa de abonado. Poderíasme... Gracias. Da taxa do abonado, a única condición para poder recuperar ese 95% é que sexa solicitado antes de que se poña a disposición esa unidade de enterramento. Punto 3. No caso de que exista unha desatención das unidades de enterramento por parte de quen ostente a titularidade da concesión ou que cause un estado de ruína ou abandono ou produza perigos ou desmereza o necesario ornato e aspecto do lugar, o Concello poderá proceder á demolición e á retirada de cantos obxectos se otorguen deteriorados ou en mal estado, sen que poida exixírselle resarcimento ou indemnización por tal concepto. O punto 4 ven a decir que o Concello poderá declarar a caducidade, revertendo a plena disposición nos seguintes casos: renuncia do titular da concesión, mal estado ou abandono ou incumprimento das obrigas de pago pola taxa. Neste caso, o Concello poderá dispoñer dela unha vez que trasladen os restos. Punto 5. O outorgamento da concesión a partir da hora será de 75 anos. Hasta ahora veíamos que no anterior cemiterio está fijado en 50. Créase un apartado de tarifas en función do tipo da unidade e a súa capacidade. Nichos de capilla completa, con 6 unidades, 28.000. Nichos de media capilla con 3 unidades, 14.000. Nichos columna sencilla, de 3 unidades, 9.000. Nichos de columna doble con 3 unidades, 7.500. Nichos con cabida sencilla, 3.000. Un columbario e unha biourna, cada unha 500 euros. Establecese, ademais, tamén un pago fraccionado para as novas concesións, que quedaría establecido nun 30% cando se formaliza a solicitude, nun 30% no 50% da obra, un 30% ao fin de obra e o 10% restante sería cando se entregue a unidade de enterramento. Unha vez rematada a execución das obras da unidade de enterramento, as novas concesións que, cando se presente a solicitude de concesión, terán que aportar ese 25% da taxa. E no momento de posta a disposición se aportará o 75% restante. E xa o último punto, decir que, como calquer tramitación de ordenanza, que durante o plazo de 30 días hábiles, a contar desde o seguinte da publicación no Boletín Oficial da Provincia, poderá ser examinado e presentar as alegacións que se estimen oportunas para a súa entrada en vigor a partir do 1 de xaneiro do ano 26. Remato a miña intervención. Paco. Ariana, ten a palabra. Bos días.
Bueno, eu o que quero recalcar é que de taxas neste Concello, ben, imos ben. Logo, varias cousas. Unha, primeiro, contentarme de que polo menos teñamos onde entrar a xente, porque o ano pasado houve casos de persoas que faleceron e as súas familias non puideron enterralas no cemiterio da Romea, co que iso significa para unha familia dunha persoa falecida no momento en que falece, porque non debe ser nada agradable, de feito, eu falei con esas persoas, estaban, digamos que cabreadas, como mínimo, por usar unha palabra que valga para todos os públicos, entón, non era sen tempo. Logo, eu non sei se se fixo unha estimación no momento que se decidiron cantas prazas se ian crear, se fixo unha estimación en base á nosa situación demográfica, das nosas necesidades. Se pode logo darme eses datos, agradeceríallo. E logo, fan vostedes comparanza nos documentos aportados co Concello de Lugo e co Concello de Vigo, que xa me dirán vostedes que temos nós que ver a nivel demográfico, a nivel poboacional, con eses concellos. Non teño eu moita non sei eu se estará moi claro. O que non entendo é, se o comparan co Concello de Vigo, compárenlo con parroquias aledáneas ao noso Concello, que para o caso sería a mesma comparación. Por exemplo, eu dígolles que na nosa parroquia, na miña parroquia, en Goiás, pagamos 1.800 euros por 6 nichos, 6 prazas. Non sei se estou utilizando a palabra correcta, pero entendemos. A ver, Ariana, pagades eso polo solar. E despois ti falo, pero aquí vai fabricar o Concello. Claro, pero, a ver... Ti pagas 1.600 euros por eso, pero despois ti falo o teu nicho. Pero aquí dancho feito. Ben, si continuo. E aquí vanse pagar... Hai un dato que me gustaría que me aclarasen, que vostedes din que é pola demanda que existe. Literalmente, columna en módulo doble, 3 unidades, 7.564 euros, non? E logo, columna en módulo simple, 3 unidades, explicaramo vostede cando teña palabra, se pode, 9.000 euros. E poñen que é para compensar, e poñen elevar un pouco, 1.500 euros, que me parece que para compensar os 64 que se lle restan aos outros, que se lle cobran 1.500 euros redondos, pois pareceme un pouquiño excesivo. E eu, o que creo é que o que habería que facer era lucrarse o menos posible nestes casos, porque me parece que non é o momento diso. E outra cousa que lle quería preguntar, dando por feito que aquí é caro ata morrer, é, primeiro, que se saben cal é o salario mínimo interprofesional e o que isto significa para unha familia. E segundo, en que criterio se vai basear a valoración de servizos sociais para colaborar coas persoas que non teñan a capacidade de acceder a estes servizos, e se esas persoas van estar valoradas, porque tamén é importante ter claro que neste Concello o da valoración de servizos sociais, dependendo de para que, pois non é doado. Nada máis. Gracias. Turno para Zoe. Ten a palabra Alba. Bueno, a ver, neste punto veñen os prezos dos nichos. Eu creo que a min parece un tanto desmesurado os prezos en sí. Por riba, pois está a taxa esta de 130 euros por expedición de documentos administrativos, e eu creo que o que hai que decir, o que hai que falar é que é casi prohibitivo para unha boa parte dos veciños e veciñas de Lalín incluso morrer, non? Falaba o alcalde de nichos para pobres e nichos para ricos, e eu temome que para pobres non van ser moitos, porque, dende logo, os precios que están, pois non é sinxelo chegar a eles, non? Eu voulle ser moi sincera, non teño moita idea, non son moi coñecedora do precio dos nichos, pero como agora a información pois a temos a golpe de clic ou a golpe de teléfono, pois andei mirando como está o mercado, por decirlo así, e eu vexo que estamos bastante por riba do prezo. Por exemplo, falo de Pontevedra, de Coruña, de Ames, por irnos a un concello un pouco máis pequeno, un pouco máis similar ao noso, están bastante por debaixo do precio dos nichos en Alín. Bueno, a ver, Media Capilla, según o que pon aquí, que son 3 ocos, estaría entre os 7.500 euros ata os 14.000, se é a capilla. Xa non falo das 6 unidades, que sería a capilla completa,
que serían 28.000 euros, que se din pronto, pero eu creo que a maior parte dos veciños e veciñas de Lalín non teñen capacidade para meter 28.000 euros nun nicho, non? Eu supoño que son conscientes tamén disto, e por iso, pois, son conscientes de que non son asequibles, e por iso falan de facilidades de pago ou de fraccionamento dos pagos, que é o que propoñen aquí. En todo caso, a min pareceme excesivo, pareceme inaccesible para boa parte dos veciños e veciñas de Lalín, se sumamos o prezo dos nichos ou dos columnarios enteiros e, ademais, lle sumamos a tasa dos 130 euros que iba no punto anterior. Turno para compromiso. Teresa, te da a palabra. Bueno, a ver, vou empezar esta intervención porque como se me podes dar o tempo completo, porque así, para non sobrepasalo, non por outra cousa, para intentar acotarme no tempo. Cando cerra o señor alcalde sempre nos introduce cousas de debate novas que non nos podemos defender. A taxa que debatíamos no punto anterior é nova, así o refliten os informes, así o reconoceu a concelleira, e vai a carga impositiva máxima, así o di os informes, e a eles me remito. Despois tamén, sí que me sorprende como o alcalde cambiou a perspectiva en canto a recoñecementos extrajudiciales, en canto aos contratos e todo o demais, porque agora non se rasga as vestiduras. Entón, agora, xa centrándome no tema, o que é a ordenanza da taxa polo uso dos cementerios locais, que se nos trae hoxe a debate, pois é un servicio que tarde ou cedo imos precisar todos, sería un expediente que tería que ter unha rigurosidade técnica, unha transparencia, unha xustificación económica real e, sobre todo, unha sensibilidade social. O 27 de outubro foi retirado da sesión para ampliálo, para terminalo e todo. A miña pregunta é que xa naquel momento era caótico, que cambiou porque sigue sendo un expediente super caótico, é dicir, é un expediente super confuso, super mal ordenado, é a miña perspectiva. É dicir, farragoso de ler, no que sí me queda claro que o Concello xa sufragou 4.065.859,42 euros do custe total da obra do cementerio. E despois sí que hai un informe técnico elaborado, dous informes técnicos elaborados polo arquitecto técnico municipal, a verdade é que cunha claridade exquisita e moi fáciles de comprender, no que se nos din que a concesión é a 75 anos, e como el imputa o valor que se ten que transmitir aos beneficiarios desa concesión. Entonces, o expediente propón prezos baseándose fundamentalmente no reparto directo deses custes totales. Entonces, para min, eso sí que ten bastantes puntos a debatir. É dicir, aquí hai unha falta da análise social da capacidade económica da nosa veciñanza de Lalín, porque tamén xo apuntaba Ariadna, usan Vigo e Lugo como referencia. Para min eses concellos é que son totalmente, vamos, que non son representativos para nada da realidade social, nin en canto a vivenda de vivos, e agora vémolo que para vivenda de mortos tampouco, é dicir, por utilizar un término para que esa flore, non? Para min a realidade socioeconómica de Lalín é totalmente distinta, ojalá a renta per cápita fora a mesma. Despois fixan uns prezos por capela de 28.000, se é capela simple 14.000, é dicir, e despois dinos que non hai nichos para ricos e para pobres. Non, aquí hai que ter unha capacidade adquisitiva bastante alta para poder adquirir un nicho, porque senón, para poder sufragar de forma directa xa o que ustedes sufragaron, que é o que medio segundo. Entonces, eu creo que isto, se se fixera un estudio dunha amortización a longo prazo, pois non sería o millor unha carga impositiva tan directa para os nosos veciños. Sí que, porque ao final as concesións podense dar, e sí que o apuntaba a concelleira, que se amplían de 50 a 75 anos, entonces, se a amortización a adaptamos a ese servicio a ese custe do servicio, a esa amortización do total de anos da concesión, bueno, pois sería moito máis fácil de sufragar ese custo. Entonces, para min, os prezos que vostedes propoñen sí que supoñen unha carga moi elevada para as familias e, sobre todo, que vai impactar nunha parte da sociedade que para min é moi sensible, porque son as persoas maiores, porque son as que as novas ao mellor vemos a necesidade máis lonxe, aínda que cada vez, desgraciadamente, dámonos conta de que pode ser mañá.
pero ao mellor tamén temos un xeito de pensar distinto, pero as persoas maiores sí que necesitan ese nicho para poderse enterrar, co cual estamos cargando a esa xente con isto. E despois, desgraciadamente, a maior parte dos fogares laninenses contan con eses ingresos medios ou baixos para facerlle frente a isto. E sí que, afortunadamente, non hai moitas familias en risco de exclusión social, que son as que Paz nos redataba de forma de que sería moi beneficioso, que se terían en conta, previsión para esas familias. Entonces, ao final, ese beneficio social vai ser mínimo, afortunadamente. A veciñanza, creo que, como por todos os servicios públicos e por tradición, tamén espera dispoñer duns nichos municipais que foran a uns precios asumibles, como a todos os servicios que nos debe dar a Administración, que para iso está, para gestionar servicios que cheguen aos veciños e que non teñan ese impacto económico. E o Concello non debería ter como obxectivo recuperar hasta o último euro invertido, senón que debería ter como obxectivo prestar un servicio público esencial en condicións dignas, accesibles e equitativas. Grazas. Gracias. Ben, a ver se me podo explicar ben e entendedesme todos perfectamente. A ver, tema do cementerio. Vou falar telegráficamente. 75 anos é o máximo que permite a lei, por lo tanto non é cuestión discutible. É o que permite a lei. Vamos ao máximo. Segundo, non é que nos colléramos Vigo e Lugo como referencia. É que Vigo e Lugo son dos pouquiños que teñen regulado isto. O resto teñen a monte, como tiñamos nós. Lugo e Vigo teñen regulado. Entón, nós collemos Lugo e Vigo non como referencia para a LIN, senón para urdir o expediente. Porque vamos ser, ao mellor, da media docena escasa de concellos galegos que teñen regulado o tema dos cementerios. Terceiro, o que valeu, nós podíamos haber repercutido os nichos novos que se fagan, podíamos haber repercutido os gastos totales, e se quixéramos, por lei, podíamoslo permitir, de o que costou a expropiación dos terrenos, a construción do edificio, bueno, do cementerio, e máis, obviamente, o que costa a instrucción. Pero non nos pareceu de recibo, polo tanto, vou vos decir o que se lle repercute realmente aos nichos. É dicir, nada do que custou facelo, nada, ni moito ni pouco, nada. Cuarta cousa, cóllense, facemos uns nichos. Tiñamos dúas opcións, ou facer como hasta agora, entre comillas, vender o solar, e que cada un construíra o seu, como se facía hasta agora, que, por certo, salía tan caro ou máis, Teresa, eu creo que botase as contas mal. Facer como facíamos hasta agora, o la linense era máis caro. Tiña que pagar o solar no Concello e logo buscar un construtor que lle construíra. E salelle máis caro, que vai salir agora, porque agora non ten que buscar a nin construtor que lle damos nós construído. Por lo tanto, iso o que é medible non é opinable, Concho. A ver, vamos a ver. A maioría dos concellos o que fan é que venden un solar e logo despois o señor construyo. Por que digo de que todos máis democrático? Porque todos van ser iguales. Entendes? Van ser todos iguales. Por que? Porque había dúas opcións e nós optamos pola que nos pareceu máis razonable. Ou ben, vender a plaza e facer os nichos como se facían hasta agora, que non nos pareceu do recibo, ou facelos todos iguales, que a mesma forma, e facelos o Concello, e logo, pois, cederllos a xente cobrándolle o que nos costan a nós. Mire, o que se vai cobrar a xente é o que lle vai costar ao Concello, máis ou menos. O mellor non exactamente, pero é o que lle vai costar ao Concello. Máis ou menos. Entón, aquí o que ten que ter claro é que un veciño de Lalín que queira ter un nicho no cementerio, da forma que se facía antes, íballe costar máis co que imos facer agora. É dicir, ti agora sí, pagas por cada depósito, creo que son 3.000 euros, non? 3.000 euros por cada depósito. É dicir, ti colles 3 depósitos e pagar 9.000 euros. Se tuveras que pagar o solar, pois é máis facelo, ibache costar eso como mínimo ou máis. Pero, a maior escala é o problema polo que nos decantamos nós por eso. Por a sencilla razón de que agora quen diseñan os nichos son os arquitectos, que por certo son bastante bons, deronlle un premio, como saben ustedes, os arquitectos son os que diseñan os nichos todos en superficie. E o que pasa, ben ver nas aldeas que non nos regula o Concello, un fai un nicho para arriba, outro fai un nicho para baixo, outro fai un nicho mitad en arriba, mitad en baixo. É dicir,
non hai unha uniformidade. Outro fai unha mansión. Mirade en Goiás. En Goiás, as última vez, fixeron ali 3 nichos que aquilo parece o Partenón. E claro, eso facían antes. As familias de Rancio Abolengo iban ao cementerio e facían ali unha capilla monstruosa para que se vira que foran ricos, que eran ricos. Ahora iso no noso nicho non vai para... Tú podes coller 1, podes coller 3, podes coller 6, ou podes coller 9, ou podes coller un da capilla no medio. Pero son todos iguales e todos uniformes, feitos por un arquitecto e diseñados por un arquitecto, axudicados polo Concello e que llevamos cobrar ao paisano máis ou menos o que nos costa, e que lle vai salir máis barato cada maneira tradicional. Por lo tanto, oiga, eu síntome orgulloso de haber levado eso adiante da maneira que o levamos. Por qué? Porque nos dou moito traballo. E repito, o de Lugo e Vigo non é para os nichos de Lugo e Vigo, non é para o noso precio. O nicho de Lugo e Vigo é porque eran os únicos que tiñan, os únicos que encontramos que tiñan un regulamento. E nós ahora ímoslo ter. Así que quede claro que o que nos costou o cementerio repercútese cero. Iso vai todo a costo municipal. Simplemente é unha cousa, é facer, eu digoche o que é certo. O resto vestirían o expediente o mellor que o puderon e por eso copiaron de Lugo cousas e de Vigo cousas, pero foiche por eso, non foi por outra cousa. Porque ademais iso podese comprobar, Ahora mesmo fazer un nicho nunha parroquia, imagínate, vamos a Goiás, que xa o mencionou Ariana, vamos a unha parroquia, costa o solar, pois 1000 e pico euros, non sei o que é, que o Goiás non... Que, por certo, o de Goiás si había que cambiar o funcionamento do mesmo, pero ese é un tema da parroquia. Porque é un cachondeo. O que pasa ali é un cachondeo. É un cachondeo que pasa na parroquia co tema do cementerio. Entón, ali ti compras o solar, 1000 e pico euros que dixeches que valía, que eu non o sei, pero máis ou menos pode ser. E logo faz a construción e resulta que sale como oro de la lín, Sale como oro de la lín. Eso non botar de conta o que costa xa a construción. E ti, Teresa, debíalo saber, porque ademais só tens que preguntar vía directa e dixe exactamente o que costa. E costa bastante, porque a construción, non, digo porque ti na familia tes un que o fai, e que o fai ben, por certo. Bueno, pero fai cousas parecidas. A ver, Tere, hoxe a construción pasa o valer o doble. O doble, O que valía antes 3, agora vale 6. Entón, a ver, nós non queremos especular co cementerio, por favor. Simplemente que facemos esta maneira, facemos os nichos, entregamos os nichos para que sean uniformes, para que haxa unha uniformidade, porque agora o noso cementerio é un cementerio bo. Antes tiñámoslo un pouco a monte, pero agora está bastante ben. Entón, da maneira que vai quedar todo en superficie, están xa trascanteados dunha maneira tal, as biurnas van postas co seu arbolito para que o que queira incinerarse e alimentar cas súas cinzas un árbol o poida facer, como fan, iso foi unha cousa que eu vin que o facían moito en Canadá e pedín que o fixeran aquí, e non sei, en definitiva, a ver, nós aí o Concello puxo unha pasta enorme para facer o cementerio que fixemos. É certo que nos dou unha subvención grandísima á Diputación de Pontevedra, que o fixemos cun plan da Diputación, e creo que ao final quedou ben, pero a xente vai se repercutir o que nos costa máis menos a construción dos chismes. E logo, a concesión. Eu, por min, daba de por vida, pero non se podía. De feito, preguntei intervención a tal, e a máxima subvención. Que ocorre? Que o normal é que cando pasen os 75 anos, que eu creo que non vou estar, me parece, ao mellor vos estades, pero eu non, seguro. Entón, pois, eu supoño que o normal é que os prorroguedes, que se prorroguen. Ahora mesmo, os do cementerio vello, tanto dos prorrogados, tácitamente. Pasaron casi todos dos 75 anos, están todos prorrogados tácitamente. Ben, vámoslo votar, se vos parece. Votamos entón. 50. Eran 50, pasaron agora a 75. A ver, eu creo que podían ser 100 perfectamente, porque a xente ás veces non o vas? Ti telo no vello, non? Tedro no vello. Votos emitidos 19,
a favor 11, abstencións 5 de... Perdón, non, no 5, 3 do PSOE e 2 do Bloque, e abstencións 3 de Compromiso, neste caso 4, polo que di César. O punto 11 é a inclusión dos núcleos rurais. Eu, se vos parece, para que non haxa debate neste tema, se queredes, o que fixemos foi igual que no outro pleno con Gresande, con Cristimil e con Galegos. Fomos, non nos parece outra fórmula máis axeitada, non a encontramos. A min doime, por exemplo, un sitio que quedaría moi ben, un núcleo rural, por exemplo, que entrara en concentración, que Beilás, pois perdeu por un voto, o sea, ganou non por un voto, pero que queres, é o que hai. De feito, despois algúns dicían que algo que había reconsiderado, nós dixémoslle que se consideren que veñan falar connosco, pero hasta agora non viñeron. Entón, ali, pois, entra de la parte, entra Palmaz, que lle faltía moita falta, Palmaz sí que estou contento de que entre, Palmaz e Casares entra de la parte, é unha pena que non entre Beilás, porque está pegado con de la parte, quedarían aqueles núcleos moi ben, e de Gollás, pois, non entran máis, e despois de... Hai Casas Novas, e despois entra Souto e Xaxán, e na Veiga non entra ningún dos tres. É o que nos deparou. É unha pena porque é unha inversión que faría a Xunta de Galicia en prepararse os núcleos rurales. E así, pois, non na fai. Quedanos todo o morto, digamos, ao Concello. Pero, bueno, polo menos son 3, 4, 6 aldeas que van a quedar francamente ben. A diferencia é Santiso e Sello. Tedlo aí no espello. Santiso entraron porque daquelas había outra lei, Santiso entrou a concentración parcelaria ao núcleo, e en Sello non entraron, e en Bremes tampouco, comparada ahora unha concentración con outra, parece o día e a noite. En definitiva, trátase deso, de pedir o que, porque nós non encontramos un sistema mellor. Se vos parece, votamos. Votamos. A proposta vai aí nese sentido, non, Marcos? Vai con eso. Votos emitidos, 18, a favor 15, os do Goberno, os do Bloque e os do PSOE, e abstencións 4. Bueno, 3 máis a de Medela, 4. Pois pon o meu a César, que eu votei. Eu pido apertei, pero... Cando comeza o debate e antes de... A ver, eu creo que se Medela se marchou, pero se Medela se marchou non é abstención. Eu estou de acordo con Paco, César, non ten lógica desa... Pero é que xa non conta, o sea, Medela xa non conta. Vale, é que ti dixeches que era abstención técnica. Bueno, é igual. Votos a favor, os 2 do PSOE, os 3 do Bloque, os 10 nosos... Os 11 nosos, perdón, e abstención os 3 de Compromiso. Vamos co punto 12, adhesión aos concellos da Asociación Internacional de Cidades Educadoras. Ben, en honor á verdad, hai que dicir que é un tema que eu creo que non imos quitar gran rendimento. Pero... Ben. Votamos. Se me escoita Román. Votos emitidos 19, a favor 17, que son do Goberno e máis de Compromiso e PSOE, e abstencións 2 do BNG, queda aprobado por maioría. Rogos e preguntas. Iria, tes a palabra. Vale, sí. Chao, gracias. Rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Ariana, te a palabra.
Era para saber se teñen pensado acometer algún tipo de mellora na ponte da Chapacuña de Ramiro que vai caer porque Da xa... ponte de? Na ponte que hai na Trigueira, que caeron pedras xa o ano pasado cando houve as enchentes. Ti daste conta deso, Pepe? Eu non me dou conta. Na Trigueira? Sí, na Chapacuña de Ramiro, que baixas... Pero a que fixemos nova? Non, non. É unha ponte de pedra que está nun remanso, nunha acumulación de auga, que non sei como lle chamar, pero é ali nunha tosta. no propio pueblo, non? Si, baixas da la curva, despois da cabana. Aí ali pasan uns tubos por debaixo. A ver, eu queres vouche mirar, pero igual era ben que forades vos, quero decir. Eu simplemente quero saber se se vai arranxar ou non, porque vai caer. Xa caeron dúas pedras, bueno, está... e iso faise... Tomamos nota. rápido. Vale, pero, ou sea, caeron unhas pedras das que tiña. Sí. Vale, tomamos nota. Sí. Aí é onde está a planta de luz. Ali é onde está a ponte de madeira, a que queda de madeira. Vale. Bueno, pero se queiron ali unhas pedras, había que levantalas para cando se poida, o antes posible. Más preguntas ou rogos? Non. Sí, Rafa, te dá a palabra. Teño varias. Bueno, primeiro, outro día tive a posibilidade de falar co alcalde de Barrio de Prado, que me dixo que se puxo en contacto co de Bendoiro e que os veciños, pois, que están preocupados pola situación da capela da Santa Lucía, que teñen falado algunhas veces, e eu insistir na posibilidade de presionar xa que nos quitan o curo párroco, pois polo menos presionar ao obispado para que a ver se pode facer algo en este sentido, porque eu considero que é un bien patrimonial tamén, pero bueno. Despois, outro día, casualmente, contáballe algún concelleiro, pensei que iba a estar hoxe Karen, pero sei que está de viaxe por terras nórdicas. Era boa idea, ou mellor, a exitosa iniciativa das aldeas de Nadal, as semanas anteriores a que se poñan en Lalín algún tipo de aldea de Nadal móvil, por así decirlo, que se poida poñer en outras localidades de promoción. En algúns sitios de Europa fan, con mercados, bueno, non é exactamente unha especie de aldea de Nadal, pero si é un mercado de Nadal e unha promoción moi boa para convidar para os meses logo centrais para que se fagan tal. Unha especie de aldea de Nadal móvil penso que sería unha boa... Un reclamo para vender as aldeas. Pois, por exemplo, imagino, diante da Diputación de Pontevedra na Esplanada, unha pequena aldea de Nadal as semanas anteriores a Nadal para promocionar o Nadal de Lalín. Pareceme ben. Despois, estou sorprendido e gustaríame que se me podían aclarar, porque estiven lendo estes días que o Partido Popular en Silleda, en Rodeiro, en Vila de Cruces, que pide baixadas significativas do IBI. Están na oposición os tres concellos. Porque non goberna. Claro. En cambio, en Lalín só piden baixadas do IBI cando están na oposición en Lalín. Xusto. E eu queríalles decir que me... Claro, queríalles decir que me perdo un pouco con estos temas. A que é debido estos cambios? Porque eu, a min de política me gusta saber e aquí estou perdido. Vale, quedelles ben claro. Despois de decirlle, é que estou perdido, non me gusta estar perdido, vale. Despois de decirlle, xa lle trasladei a algún membro do goberno que creo que sería necesario, xa que temos 1100 deportistas no noso concello aproximadamente en diferentes disciplinas, activar un Consello Municipal do Deporte no que estén representados. Digo yo tanto a Concelleira de Deportes como ao señor que estará neste momento diante dun ordenador mirando o pleno. Seguro que entre os dous poden artellar este Consello de Deportes e facelo ben. Eu creo que é necesario. Despois, a min comunicóuseme e agradezco o día anterior ao xantar de xubilación de varios membros de varios funcionarios municipais. Agradezco que se me avisase o día anterior, pero considero que este tipo de anuncios debense facer con máis tempo para que poidamos ir a algúns membros. Eu onte non podía por cuestións de saúde, pero algúns membros seguramente nos gustaría ter acompañado, digo sin ánimo de crítica, vale? Pero tamén decirlles que, como fun tamén o alcalde deles en ese momento, e, polo tanto, o seu xefo nese momento, trasladarlles o meu agradecemento a todos eles pola labor que desenvolveron durante estes anos, que xa o farei personalmente, pero se o poden trasladar tamén como goberno, pois agradezco yo tamén. Señor alcalde, eu estou moi satisfeito de que se invistan 22 millóns de euros no polígono Lalín 2000, na cuarta fase, e que xa se empece a falar de quintas e sextas fases. É certo, eu debo decirlle, como dixo o presidente da Asociación de Empresarios,
que seguramente chega tarde. Aquí hubo algunha concelleira que aseguraba que no ano 24 iba a estar, eu dixenlle que non. Despois asegurouse que iba a estar no ano 26 e eu dixen que non, e agora estou convencido, porque si teño a mellor consideración da Consellera de Industria actual, que seguramente a primeira empresa poderá comenzar a producir a finais do 28, principios do 29. É unha boa noticia, pero creo que chegamos tarde. Non quero entrar no debate de que se negou, de que antes se pedían unha serie de requisitos, agora outros, etc. Xa pasou. Despois, advertirlle co espírito constructivo en este caso a algún concelleiro, e tamén debo dicir ao señor alcalde, que expresións como saltamos a legalidade, o mínimo que demos, deberían as calcular un poquinho antes de decilo, pois non pasa nada, pero digo, non vai a ser o demo. E despois, tamén, por unha cousa que dixo o señor alcalde, apuntei aquí a última hora, dixo que había cementerios, que había grandes construccións, e que eran para ricos porque querían demostrar que tiñan moitos cartos e facían casi panteóns ali, que é unha cousa que non se pode descartar en un cementerio que aparte é premiado, e eu creo que vai ser multipremiado, como é o Cementerio Novo de Lalín, é o turismo de cementerios, o digo absolutamente en serio. Faise en París, vaise visitar a tumba de Jim Morrison. Chacarita de Buenos Aires, é unha atracción turística, Eu visiteinos en París, visiteinos en Praga, visiteinos en Dublín, visiteinos en Edimburgo, e o turismo de cementerios digo que non é absolutamente ninguna tontería para que a teñan en conta. Nada máis, moitas gracias. Por certo que me di algún xornalista que levamos máis dunha hora falando de mortos. Falando de... Alguna vez que levamos máis dunha hora falando de mortos no pleno, e digo que, bueno... Eso foi por culpa de Teresa Varela. Ben, hai algunha pregunta máis ou algún rogo? Ben, antes de despedir o pleno, o da capela, porque así xa non teño que che contestar. O da capela, Marcos Torres encargou o proxecto Marcos Torres encargou o proxecto o sobrinho de Tronillo. Bueno, pero estou espeso. No, de Tronillo, como se chama, hombre, que fixo... Bueno, o de Volusiano, hombre, ai, Dios mío, que estou... Pablo Fernández, ben, encargoulle o proxecto. E agora, cando se marchou, pregunteille por ele outro día. Díxome que o tiña feito, e que feito e pagado. Entón, chamei ao arquitecto e mandoumo. Teño agora aquí, estamos empezando a tramitalo, vale? Aos permisos de patrimonio e máis tal. Entón, xa temos o proxecto, e xa para entregarlle o novo cura, e para dicirlle que, a ver, que o Obispado se pode poñer unha parte, que creo que sí, e outro os veciños, como habíamos falado daquelas. Xusto. Pois neso andamos, é dicir, eu pedín o proxecto e xa yo vou a pasar ao actual cura para que o tramite. O que? No, pero pedín, a ver, había un compromiso. No, a ver. Había un compromiso de tramitalo. Nós vamos tramitar os permisos. Os permisos. Pidiu o Obispado. Bueno, a ver, a patrimonio. Ti sabes para que vou a Santa Lucía, Paco? Sabes para que vou a Santa Lucía? Pa a vista. Hai ali unha fontiña e é moi abogosa, entre outras cousas. Ben, o das aldeas móviles, en principio... Que é hoxe? Hai que vai caer. Hai que apuntalalo como está a iglesia por dentro, senón, para Navidad. Hai que apuntalalo como ten un puntal no medio para... Ahora o proxecto está feito, entón agora hai que tramitalo a ver como fai o Obispado, a ver como fai. Aldeas móviles, é un reclamo por aí, chamalle aldea móvil ou como sea, puñer a nosa aldea en valor, canto máis propaganda fagamos, mellor. De feito, hai que velo como fan no norte é onde mellor están funcionando, vámoslo a ver.
a rebaixa do IBE que pide o Partido Popular onde non goberna pasa igual que aquí, é dicir, non hai ninguna novedade. O Consello Municipal de Deportes, miremos a ver que ventaxas ten inconvenientes. O da xubilación, aseguroche que non foi cousa nosa, porque mandouse unha carta interna aos funcionarios, había que habela mandado a mellores políticos. Dábase por feito que nese correo interno que o recibíades todos, e parece ser que non, pero bueno, xa está correxido. Ben, nada máis. Levantamos entón a sesión. Tirías que, non sei, quería dicir paz. Eso, aclarar o do correo interno, dábamos por feito que... Vale, por moitas gracias, vémonos. Recordade chegar a vos a convocatoria Paco. para o Consello de Administración, o día 5.